Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. No contexto dun consumismo desmedido nos países industrializados hai un feito que é indiscutible o que hai que darlle resposta. Os residuos que xeramos as sociedades industrializadas deben ser axeitadamente tratados, primando a reducción, a reutilización, a reciclase, a valorización e, para rematar, a eliminación, asegurando unha correcta protección do medio ambiente e da saúde pública. Algo que tristemente non acontece en Galicia co modelo Sogama, un modelo de xestión de residuos que na pirámide da xerarquía dos residuos decide centrar a súa acción nos destinos menos recomendables, os que deben ser eliminados, os que figuran no penúltimo e no último lugar da xerarquía dos residuos, a incineración e o vertidoiro. Fórmulas do século pasado, fórmulas de quen negaba ata hai uns anos o cambio climático. Imos apoiar a toma en consideración desta proposición de lei porque vai na dirección correcta diante deste enorme reto que é, na xerarquía dos residuos, céntrase na que ocupa o primeiro lugar nas recomendacións da xestión, a reducción. Vou a dar algúns datos que dan boa conta do problema que nos enfrontamos coa produción e a xestión de plástico. Advirto aos deputados do Partido Popular que están baseados en estudios e informes científicos, igual que o cambio climático. A produción mundial de plásticos incrementouse dende 1950 cunha produción de 1,5 millóns de toneladas a 322 millóns o ano pasado. Se o plástico fose un país, sería a 20ª economía mundial, por riba de Argentina ou Austria. No mundo, cada ano acaban no mar máis de 8 toneladas de plástico. Segundo os expertos que estudan o fenómeno, o vertido de plásticos alcanzou tal magnitude que se trata dunha crise planetaria. Nos mares flotan unhas 269.000 toneladas de basura, a súa maioría plástico. A chamada mancha do liso do Pacífico, explico para os deputados e deputadas que negaban o cambio climático, é unha especie de vórtice onde conflúen as correntes mariñas, está no Pacífico, por eso se chama do Pacífico, pois ben, cubre unha superficie de case 2 millóns de kilómetros cuadrados, máis de 3 veces a superficie do territorio español. Co ritmo actual de contaminación, en 2050 os océanos terrestres conterán máis plásticos que peixes. Cada 2 segundos prodúcense 17 toneladas de plástico no mundo. O 80% dos entre 6.000 e 9.000 millóns de toneladas de plástico desbotados nos últimos 60 anos rematou na natureza e en vertedoiros, un volumen que se podería duplicar a mediados de século. A metade de plástico da historia fabricouse nos últimos 15 anos. Cada ano usamos 1 billón de bolsas de plástico, pero só durante 15 minutos, que é o promedio de vida útil. E o tempo que tardará este material en biodegradarse oscila entre 450 anos e nunca. O comisario de Medio Ambiente da Unión, Carmen Ubella, sinalou fai uns meses nunha conferencia en Bruselas que boa parte da contaminación que xeramos é plástico, que tan só se recicla o 25%. As taxas de reciclaxe no mundo son moi baixas, 30% en Europa, 12% nos Estados Unidos, mentre son máis baixas en Asia, África, América do Sur e as plantas de Sogama, onde se recicla o 3,3% dos residuos que entran nos camións de lixo. Os datos nos indican que estamos diante dun problema de enorme magnitude, unha crise planetaria a que nunca deberíamos ter chegado, pero non estamos a falar dun problema que non se poida revertir se existe vontade política, porque sabemos como recoller o lixo, sabemos como se debe tratar, como se reduce, como se recicla, é cuestión de implementar os sistemas precisos. E aquí é onde nos atopamos con o principal problema, o Partido Popular da Gürtel. O partido condeado por corrupción defende en Galicia un sistema de xestión de residuos propios dos sistemas caciquís, propio do neoliberalismo de amiguetes. Un sistema que perxudica as maiorías, que perxudica o medio ambiente, que externaliza os custos e rentabiliza beneficios, paseando o lixo por todo o territorio para rematar a maior parte na incineradora. O Partido Popular obvia a realidade do problema e aposta por unha xestión de residuos na que só gaña gas natural fenosa e os seus compinches. Coa incineración de canto máis lixo mellor, é dicir, a queima salvaxe de recursos naturais na incineradora, emitindo á atmósfera sustancias moi tóxicas para a nosa saúde e o medio ambiente, ademais de CO2, acelerando o cambio climático. A conselleira de Medio Ambiente, a señora Mato, un exemplo de reciclaxe política, non traslada a súa habilidade á xestión dos residuos. Aínda voltamos a escoitar na súa última comparecencia co xogo de trileros das multi-Rs.
O xogo de utileros que se inventou para tratar de enganar e ocultar a realidade dun modelo depredador do medio como é o modelo Sogama, que é moi sinxelo. Como non seguen a estrategia das 3 Rs, desvían a atención engadindo máis Rs. Na xerarquía da xestión de residuos, o que se coñece polas 3 Rs, explico para os deputados que negaban o cambio climático ata hai uns anos, pretende ser unha estrategia que permita a reducción do volumen de residuos ou lixo que xeramos e que o manexo destos poida ser o máis sustentable co medio ambiente. Establécese a orden de preferencia para unha boa protección do medio ambiente. As 3 Rs apuntan por orden de importancia cara a onde deben ir centrados os esforzos na xestión dos residuos. En primeiro lugar, reducir; en segundo lugar, reutilizar; en terceiro lugar, reciclar. Como comezan as 3 por R, por eso se chama estrategia das 3 Rs. En primeiro lugar, temos a reducción, isto é, evitar producir tantos residuos. Se reducimos, diminuímos o impacto sobre o medio ambiente, que é no que se basea esta proposición de lei que trae hoxe o Partido Socialista, que evidentemente imos apoiar. Neste senso, a Administración da Xunta de Galicia, o Goberno do PP da Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Ambiente, a señora Beatriz Mato, non ten feito absolutamente nada. Cero. No primeiro escalón da xerarquía do bo tratamento dos residuos. En segundo lugar, temos a reutilización, que é todo aquelo que non poidamos deixar de utilizar, pois utilizalo tantas veces como sexa posible, alongando a súa vida útil, e así evitamos xerar novos residuos. Nesta cuestión, o Goberno da Xunta de Galicia e o Partido Popular, a Consellería de Medio Ambiente, a señora Beatriz Mato, non ten feito absolutamente nada. E, en terceiro lugar, estaría a reciclase, que é un proceso que ten como objetivo convertir desperdicios en novos produtos ou materia para a súa posterior utilización. E aquí só temos que poñer un dato para ver o que ten feito a Administración da Xunta de Galicia e o Partido Popular. De todos os residuos que entran nos camións do lixo nas plantas de Sogama, se recicla tan só o 3,3%. O resto vai para a incineradora ou para vertedoiro. Despois das 3 Rs, que forman a pirámide da boa xestión dos residuos, que non sigue a Xunta de Galicia, viría a valorización enerxética ou material, e xa nos últimos puntos, os que se deben eliminar e deixar de utilizar, viría no que centra a atención a Xunta de Galicia e onde dedican a maior parte dos residuos. A incineración sin valorización enerxética, porque non cumpre cos parámetros, e o vertedoiro. A señora Mato, en vez de defender un modelo de xestión respetuoso co medio, na defensa dos intereses económicos de gas natural fenosa e compinches, sacouse de manga o xogo de trileros, a bomba de fume, que é dicir que non lle chegan as 3 Rs e que quere máis Rs. O seu único objetivo é ocultar que non sigue a estrategia da pirámide da xestión dos residuos das 3 Rs. A Consellería de Medio Ambiente presume de que adica a maior parte dos residuos á incineración e que non envía ao vertedoiro. É dicir, a Xunta de Galicia presume de ser penúltima e non ser última. É así de triste. O modelo de xestión de residuos que precisa o planeta ten que ser o máis descentralizado posible, apostando por plantas de xestión de proximidade, o que aposta pola compostaxe, priorizando a doméstica e a comunitaria despois en planta. Desta maneira poderíamos aproveitar máis do 40% dos residuos da bolsa do lixo, e o que aposta pola reducción e a reutilización, e a que ten implantado un sistema que aproveita ao máximo as técnicas de reciclaxe. O actual sistema Sogama non se diferencia moito nos parámetros, nos sistemas que había. Eu son da Lama, hai 40 anos que nacín. Cando era pequeno había un sistema que era un vertedoiro municipal onde se levaban ali os residuos e se queimaban. O sistema de Sogama se move nos mismos parámetros, uns parámetros parecidos de reciclase, uns parámetros parecidos de incineración, uns parámetros parecidos de vertidoiro. Non avanzamos nada en 30 ou 40 anos co Partido Popular na xestión dos residuos. O único que cambia é que agora se enriquece gas natural fenosa e compinches co novo sistema, e que ademais paseamos liso emitindo máis CO2 por Galicia. Por lo tanto, empeoramos no sistema de xestión. Estamos diante dun problema de enorme magnitude, dunha crise planetaria. Falamos do principal reto que se enfronta o planeta, que é conservar o planeta para que poida seguir existindo a vida. Nacións Unidas estima que a este ritmo, para 2050, haberá entre 250 e 1.000 millóns de desplazados climáticos. Repito, porque os responsables de Medio Ambiente do Partido Popular se están botando unhas risas. Nacións Unidas estima que a este ritmo, para 2050, haberá entre 250 e 1.000 millóns de desplazados climáticos. Estamos falando de refuxiadas do cambio climático, entre 250 e 1.000 millóns para a mitade do século. Ese cambio climático que non
coñecía o Partido Popular hai uns anos e que agora, recoñecendo, non fai nada para revertilo. Un cambio climático do que ten moita responsabilidade o goberno do Partido Popular, que ten a Galicia a cabeza nas emisións de CO2. Pero, ainda tendo tanta responsabilidade, sospeitamos como recibirían os refuxiados climáticos que sufren as consecuencias do seu modelo depredador de vida, deixándoos morrer no Mediterráneo, como os máis de 15.000 que xa morreron nos últimos 3 anos entre 2014 e 2017. Esas son as políticas do Partido Popular en materia de refuxiados. Non hai que apretar un gatillo para ter a responsabilidade. Nada máis.